nada, traemos hoxe a Champi Muros, que é un personaje xa conocido, que un personaje moi personaje. Un personaje que o pedistedes bastante e nada, estamos cumplindo. Así que aquí está. Champi, se pides a Messi para a semana que ven, vai vir Messi. Así que nada, que tal, non Champi? é o mesmo nivel que mí, pero bueno, non está mal tampouco. Como estamos, ben? Moi ben, a verdad que ben. Encantado de estar aquí con vos. A mellor moito. Charlar un rato. Sí, bueno, vamos contar. Además, ti agora estás no teu prime, nas redes sociales. Bueno, esa palabra prime pode seguido, tío. E nada, a ver como chegases hasta aí, porque non foi fácil. No, y a verdad que no, a miña vida foi un pouco así. Un poquinho, bueno, tuvo de todo. De todo, pero ahora estás nun momento espectacular. Como te sientes ahora? Ahora, a verdad que moi ben. Estou psicológicamente a topo ben, a nivel familiar estou ben, a nivel laboral impresionante, e a nivel social, que tamén ten parte do meu chollo, pois tamén moi ben, moi contento e disfrutando desta etapa que xa me tocaba tamén. Sí, hombre. Claro. Nada, eu quería empezar desde o máis abaixo hasta o día de hoxe. Como empezaste no mundo das redes sociales? Pois eu nas redes empecé en 2014 con Pachi Culo, que era con colega, que Pachi, que era un en Vine, que era unha aplicación de vídeos de 6 segundos. Empezamos aí como rollo TikTok. Como TikTok, pero vídeos máximo eran 6 segundos. Aí empezamos, non sei que chegáramos a 20.000 seguidores, ainda fora daquela era bastante. Chegáramos a estar no Land Rover en 2015. Despois aí deixei todo porque tuve problemas co tema da miña edición do xogo, que falamos agora tamén. E aí parei. Despois volvín en 2020 ou así con Minos, dúo minúsculo, que era xa máis menos pro, era máis cachondeo puro, pero sin filtros. E tamén estuvo guai, chegamos tamén a bastante xente. E aí é cando vin que eu podía tirar máis para arriba, cambiando para o castellano, vendo a xente que estaba vivindo desto, que eu vivía que tiña máis talento, dixen, Minos, cambiamos para o castellano, e Minos dixome, amigo, eu non sei falar castellano, así mo dixo, eu tiro-me do barco, e dixome, vai ti e tal, e aí fun, empecé eu, en marzo de 2023, ainda non fai 2 anos, en TikTok, en Instagram, en junio, e agora un ano e medio prácticamente, pois todo isto que espuma para arriba. Sí, foi subindo hasta que pare. Por ahora non vai parando. E volvemos ao principio, ese dúo que estabas con Pachi e Culo, non era? Chegaste a un momento de estar, sentirte, joder, estou máis arriba posible. Bueno, hubo un momento que era como, eso sí que foi totalmente inesperado, decir, buah, 20.000 personas están nos vendo, o sea, seguindo, porque vendo que nos vían máis. Era como, en ese momento estaba xente como Jorge Cremades, Antón Lofer, xente que está ahora no top, sabes? Nós tiñamos máis seguidos que eles incluso no seu momento, era como, buah, pero nunca cheguei a ver como un futuro, sempre era como disfrutando o momento, era un cachondeo, un hobby, e nunca, incluso chegando a tele, eu non cheguei a verme vivindo desto ainda. E por exemplo, que cambiou co dúo minúsculo? Porque se agora estás no momento tan alto é porque de Pache ao dúo minúsculo sí que notases ese cambio, non? Que podías chegar a máis. Sí, eu creo que foi tamén esa madurez, porque daquela era máis chavaliño, e sí que foi como, buah, hai xente que vive destos, aí sí que vías e velos cerca, diste, joder, ti míralos, e que non comparas, diste, eu non sou capaz de facer isto, tío, eu creo que incluso mellor que algún. E outros diste, non chego a este nivel na puta vida, sabes? Que tamén hai nos que eu vexo como moi top, que non vou chegar nunca aí, pero sí que é verdad que podía ter o meu sitio. Entonces gustábamos tanto que sí que é verdad que de dúo minúsculo non íamos chegar a vivir desto, porque aí non había filtro, tío. Aí non había, metíamos cada patada aí que era como... Pero sí que... Pero por que dis que non chegaría ao non ter filtro? Porque era moi políticamente incorrecto. E a mí non o vamos cambiar. E a mí nos gusta lle vacilar moito. A mí non lle gusta que conosan pola calle. Eu acordo me estando nun pub, unha foto tal, Minos encarábase que a xente, ti que eres para pedir unha foto a mí, estou de borracha con os meus colegas, ti que ti queres que eres? Eu, a ver, Minos, exposta a iso, pois eu non me expoño a eso. El tampouco disfrutaba moito, o sea, que a xente conocer, el facía máis, el si os vídeos grabámonos nós para nós, xa lle valía, sabes? Claro. Entonces sí que é verdad que con Minos iba a ser moi difícil en ese sentido.
Bueno, pero eso é unha cousa que tampouco vos esperabas. Sacabades vídeos de tontería para rirvos e para que a xente se rira, pero tampouco esperabas que a xente vos conocera tanto, porque incluso vos teño visto na Calleja, que salir un vídeo na Calleja. Salimos no Malicia Noticias. Claro, eso tampouco era parte do vosso plan. No, por eso. Sí que é verdad que Minos e eu somos dúas persoas completamente distintas. Minos, por dicirlo de alguna maneira, sempre yo dixo él, é unha persona de 85 anos no corpo dun chaval de 30, sabes? Este Rosmón, Antigua, total, todo lle parece mal, sabes? Entonces eu dixíalle, joder, e despois, claro, son dúas persoas, eu tiña unha idea, el tiña outra, tiña que gustar os dous. Claro. Eu sou unha persona moi impulsiva que se gravamos un vídeo tense que subir. Eu non podo ter un vídeo grabado na galería porque nin de coña. El non lle gustaba eso. A mí non me gustaba que el cambiara as ideas mí. E ao final chocabas, entón subías un vídeo a semana. E a clave desto, ao final, eu demostrei é a constancia, tío. Eu cando empecé a subir vídeos todos os días, boom, bam, pim, pam, un vídeo que outro, un día malos, un día vos, un día tal, pero sempre constancia, pim, dándolle contenido a xente, é cando a forma de arrancar. E con Minos, aínda me di eloxe, sería imposible facer algo constante. Xa. Bueno, ao final isto empezou dunha borrachera. Tal cual, unha borrachera de Minos. El era un domingo, acórdame perfectamente. El viña dos viños, eu tiña que ir para Valladolid a traballar. Traía unha borrachera o tipo, eu estaba simpático. Eu pensei como contarlle chistes e tal, partía o cu. Dije, guau, isto se o jarabo, tío. Subí nas historias de Instagram. Sí. Eu tiña a cuenta que despois foi dúo minúsculo, era Champimuros, a original Champimuros, que despois cambialle o nombre. Grabando tal, reíase, contaballe xis, xa vías as caras que poñía tal, e a xente, isto hai que repetilo. O fin de semana seguinte repetímolo hasta que, isto hai que facer algo tal. Minúsculo, non sei como se foi, e di el minúsculo, digo minúsculo, e aí empezamos xa con máis bromas e tal, e despois xa empezamos a facer rollo sketch. Sí. A xente molaballe, sobre todo os do coche, que estábamos dos no coche aí. Eso molaba, a mí molaba. Arreglando o mundo. O do madrileño molame. Es que queimamos a todo o mundo, os madrileños, pero os pobres, que lle tocou aí a dúo minúsculo. E ademais empezaron aí os haters tamén. Sí, que pero acordame xa de ver comentarios, no, porque a xente de Madrid non todos son iguales. Eu aí os haters levábamos ben. Ahora non nos levo tan ben. Pero nese momento, claro, aquel momento eu entendía que eran haters, insultabas a xente, sabes, non era. A ver, vai a ver sempre, non? Sí, pero aquela a mí dábame igual. Sí que é verdad que daquela e a Minos igual, Minos contestaba e bueno. Ahora Minos díxome outro día unha frase que moi bonita, que hasta díxome estou orgulloso de ti, e díxome, sabes como me sinto eu? Sabes, típica persona que voceaba e seu fillo era campeón de España, pois así síntome contigo, tal. Díxome do corazón, sabes, que hasta casi se emociona todo, e Minos para que se emocione, tío, que outro que fomos comer, pois joder, foi bonito, tío. Esa aí que o di de verdad, sabes? Porque moita xente pensa que estamos enfadados ou deixamos de gravar, eu fun por libre, que va, nada que ver, nada, os camiños separanse tamén, home. Sí, e ao final o que di el, isto non era o meu. Eso sí, a mí gustaríame retomar parte de dúo minúsculo, sabes? Para mí dúo minúsculo a nivel artístico, por decirlo de alguma maneira, é o mellor que fixen na miña vida. Sí. Dúo minúsculo caga en Champimuros. Sí, moito, a mí dúo minúsculo moito me gustaba, tío. E vexo agora como a larga, e ainda de valor, e dixo, éramos boísimos, sabes? Era como, había vídeos moi bons. Bueno, mellor ainda se pode. Sí, home, sí. De vez en cando algún vídeo. Aí la vez explícalle tamén, que en Champimuros metiron un par de vídeos, metiron un de bombonas en la gasolinera, metiron xente son 4 sal. Sí. E tamén o vin no directo. O sea, vexen algunha vez no directo que el vai dache con unha. Sí, cando foi o meteron de sorpresa ademais, cando algunha vez na sala. Cando veo o Twitch, algunha vez na sala. E non te has pensado volver a facer algo con el ou retomar? Na cabeza teño, incluso fixamos un sketch que hubo un caso de onde foi? En Mera. Hubo un bar en agosto pechou. Sí. Por os madrileños. Fadouse. Sí. Que era prohibido foi de chinchos, non? Sí. Chamáronme para un sketch e ofrecemos a Minos, meu manager ofreceu tamén a Minos, e fomos os dous, Minos de camarero, eu de madrileño, e fixemos un espectáculo aí. E aí foi cando dixen eu, como molaba isto. Sí, por eso eu penso que dun minúsculo de algunha forma ou outra vai volver.
Sí, Ainda que non sea tan igual como sea un vídeo ao mes, pero eu creo que vai volver. E ele igual tamén lle apetece. Sí, eu, a ver, el pica de vez en cando. O día que estuvo ali, víalo, estaba en outra dimensión, sabes? Ves que de vez en cando que lle recorda. E máis el ten ese arte innato, sabes? Non ten que actuar. Claro, sabes, aí sale. Natural. Está natural, ten unha gracia que, joder, eu sempre dixo, e non o dixo por humildade ni nada, eu penso que o máis bo de Dúo Minúsculo era Minos, o máis gracioso, o máis tiña, pero se non o seu, claro, non o disfrutaba como podía disfrutar eu. A ver, hai que saber tamén levar a fama. Sí, ao final, se non che gusta que che reconozan pola calle. Agora eu, por exemplo, vou por Coruña, por Santiago así, e xente que ven comigo dime, eu non sería capaz, sabes? É que che conocen fora de Galicia tamén. Perder a túa intimidade. Eu agora mesmo non teño intimidade públicamente. E agora quero ir por aí a unha discoteca a pintar a mona, e teño que ter cuidado de non estén grabando, xa me pasou, xa me graban pelotas. Pero daquela foi, ainda estaban pensando, imagínate agora. Porque eu cando emborracho son igual que era antes, que son a mesma persona, non me volví fino, sabes? Cando vou ver Dépor e así, sí que vou nos centros comerciales e fotos por Coruña os coches, sabes? Ainda onte me pedían destes semáforos, foto, tal. Joder, a mí me gusta. Claro, eu disfruto, hai veces que momentos moi puntuales que te podes agobiar, pero é o que despois, sabes, ao final é o meu traballo e todos os traballos teñen a súa parte mala, non? Nadie lle di, o meu traballo adoro adóralo, pero sempre ten contras, pois, Agora que sacas o tema do vídeo que che gravaron, foi xa no momento no que ti eres unha persona moi conocida. Cando me gravaron estaba empezando a ser conocida, porque fai un ano ahora. Bueno, se non che conocían, xa che conoceron, sabes? Sí, fai un ano ahora, decir, igual tiña 60.000 seguidores, ou así, era así. Xa estabas empezando a... Sí, xa me joder, foi en Sanxenxo, demais. E bueno, ao final isto é un asunto moi grave, realmente, que eu pasei como casi con humor, pero sí que cando me chegou o vídeo, cando me de temblar máis mans. Hostia. Ir a xunto a miña moza, o barón traballa a enseñarlle o vídeo, ir a xunto a miña nai a Muros a enseñarlle o vídeo, e se que sepades que está este vídeo por aí, está por WhatsApp, este vídeo ahora non o frena nin Dios. O chaval que me grabou faloume para dicirme que fora el, pareceume un gesto moi honesto, e mandei por os colegas, foi das mans. Non o denunciei porque me pareceu tal. Eso sí, podo denunciar a calquer persona, ti pasas a ela, podo che denunciar, é igual de delito que o que grabou, sabes? Pero sí que é verdad que ao final vese que estou en un estado deleznable, sabes, que estou como demasiado oído, xa non son eu, demasiado borracho, incluso vou drogado, sabes, vese perfectamente, estou desnudo, o que grava está me dicindo quítate todo, porque eu enseño Q primeiro, algo así, despois me quita todo, eu quito todo. Claro. Ese vídeo eu porque me tomei despois, cando miña nai e miña moza me pregunta como estás, quitarlle peso, sabía que tal, falei do vídeo, que sepades que está ese vídeo por aí, é o que hai, ainda agora me chega o vídeo, sabes, hai xente con maldade, mira, tal, estás a mirar a pequena, dije, estuve a dejar de subir o vídeo, sabes, a ver, non me fai daño, sabes, non é unha carcasa nada, é verdad, non me fai daño, ese vídeo ahora, pois, é o que hai, realmente non insulto a nadie, non fago nada malo, entón escribes o vídeo e pensas, que cabrón que está grabando, sabes, non estás pensando, entón, pois aí quedou, e tamén para aprender me sirveu, tamén, bueno, foi como xa ao principio para chaval. E máis despois fixaste coñas co... Sí, joder, sigo facendo, agora o vídeo salirá, e se queres o máis o vídeo vai estar aí, o vídeo non o vou borrar eu. No, además xa me vai estar. O típico, moitos famosos, digital, moitos famosos pásale tamén, que igual chegas ao top de fama e suben un vídeo de fai 15 anos. Sí, igual que agora que a inteligencia artificial tamén fan unha de nós, Sí, parece tal cual, pero sí que é verdad que do vídeo iso moi grave, porque hai xente, joder, realmente xa sendo duros, hai xente que se suicidou por estes temas, sabes? Por temas, xa sean vídeos sexuales ou vídeos dando nota ou vídeos tal, que podes facer moito daño. Entón, se chega un vídeo dese estilo, eu recomendo que se o ves, non che queda outra, vístelo, pero que non o pasa a ninguén, porque podes facer moito daño. No meu caso, pois tomeino así como poden tomar de outra maneira e deixar de gravar vídeos, e dicir, desaparezo, sabes, pero bueno, ao final afrontástelo, guai. Ao final desde o humor que é como mellor, porque a mellor ti si lle das moito peso, ao final a xente tamén está vendo que lle das moito peso, e ao mellor a xente con maldad
Pois eu notei iría máis máis... eu cando subí as historias dicindo en plan súdame a polla, jaja, literalmente, non sei que tal, que sepades que está isto por aí. Foi subir ese vídeo, eu notei que o vídeo como que ralentizou. Desapareceu un pouco. Sí, como a xente, boa, este non lle jode. Por eso. Si eu subir un vídeo, boa, chavales, hai un vídeo meu por aí, perdona, si vos cheja borrado, por favor, que me está jodendo a vida. Boa, aquela volvese viral extremo. Sí. Sí. Pero sí, é iso, forma parte tamén do xogo, home, pero cando algo xa non che molesta, deixa. Pero sí. se che molesta muitísimo, ao final a maldade a xente chega moi longe. É cando a xente che queima. Eu neste caso, se me molestara, como eu podía disimular, dicir isto que estou dicindo de forma irreal, eu creo que se notaría, sabes? Sí, seguramente. Pero neste caso sí que é verdad que a xente que quero eu, que me importa como poder reaccionar, xa está, xa o sabe. Sí. Que é o peor que me pode pasar, que cheja quen, sabes? Sí. A ti a mima, ojalá lle cheja a miña moza, pero dixo, mira, vou enseñar eu. Claro. É o que hai. E xa está. E aí quedou. Pero volverá este vídeo, acordades, Sí, isto queda grabado. sí, Volverá ese vídeo. No, chéjamelo, pero e se che manda alguén que che cae mal, dimo que te podo denunciar, porque podo denunciar a quen queira que o pase. Claro. Entón sempre dixo a xente, se che pasa cada vez que che pasa alguén que che cae mal, avísame, denunciamos e vamos a paja el pato. Bueno, retomamos un poquinho e quería falar dun tema tamén duro de ti. O dúo minúsculo acabou porque Minos ao final toma outro camiño, non lle gusta ser como a ti, sí. E así, pero o Pachi acaba dunha maneira mala. Por que acaba? Acaba porque eu estou en ese momento enganchadísimo ao xogo, e hai un momento que eu, pois, estando xa na Robert, que me dou conta de que necesito axuda, que xa isto é unha cousa seria, entonces falo con a miña familia, comentolle que estou pasando un momento moi complicado co xogo, métome nunha asociación como unha especie de non é un centro como tal, pero unha asociación na que teño que ir a facer terapia en grupo, terapia co psicólogo e tal, e empezo a rehabilitarme, como non me gusta esa palabra porque rehabilitado, pois si eu sempre dixo sou ludópata que non xoga, pero rehabilitado non é unha palabra que me guste moito agora, ou utilizei moito no seu momento, e aí estuve en ese momento era a miña vida que estaba en xogo, cheguei hasta o punto de querer quitarme de en medio algo moi grave, moi serio como para seguir con eso, e entón tuve que decidín pois mirar por min e parei todo de golpe, sendo Pachi o principal perjudicado, claro. Sí. E cal foi a reacción da tua familia? A miña familia, pois, moi ben, foi como ofrecendo axuda, obviamente foi todo moi dramático, porque foi todo o mundo a chorar. Non sabían, nin imaginaban. Porque ao final eu era un mentiroso perfecto. Era increíble como era capaz de salir dos pasos, de buscar excusas, de mentir, de conseguir cartos por activa ou por pasiva. Claro, o tema foi que foi moi dramático, sabes? Foi como todos a chorar ali. Fora o día que non era meu primo pequeno, ademais, era todo celebración e de repente se converteu nun drama. Claro, unha mezcla. Pero eses 10 minutos de drama, de tristeza, de desolación, pois convertíronse en veña, pois vamos, é o que hai. Vamos tirar para diante, e como fixen co do vídeo, pois a vida hai que afrontala como ven. Tirei para diante. Sí que é verdad que non foi un camiño de rosas, que hubo varias recaídas, hubo momentos complicados, pero bueno, ao final acabou normalizándose todo, e agora tuve unha última recaída que para min foi a máis importante, que foi no 2020, eu creo que foi en diciembre de 2020, é dicir, fai 3 anos e pico. E sí que para min foi a máis importante porque foi a de isto para sempre, porque eu levaba xa 3 anos ou 4 sin xogar, era como, agora xogo, podo xogar como persona normal, meto 10 euros como o resto, foi meter os 10 euros e foi o resto. Foron 20 euros, foron 20 euros, non foron 10 euros, foron 20 euros, que fun, ademais, acórdome que fun como un robot, como si levara xogando toda a vida, sabes? É dicir, salín de traballar, entrei no salón de xogos, metín os 20 euros e xogar como si xogara onte, sabes? E iso foi o que máis me asustou desa recaída, foi a que esa recaída foi a que me mantén sempre alerta, sabes? E nunca vou de sobrado como daquela, levo 4 anos sin xogar ou 3 anos sin xogar, isto é unha maravilla. Pero xogaste esos 20 euros ou despois houve máis? Despois houve máis, houve préstamos, houve o de sempre, e foi un mes ou así.
hasta que foi Minos o que se deu conta. Estaba unha casa de miña nai, acórdame que fixera unha cuenta en Codere cos datos de meu irmán maior, porque eu estou excluído. Hostia. Entón estaba xogando, non me deixaba recargar máis, o límite diario, sei se canto era. Entón dixe, vou dar un paseo hasta o muelle, ali en Muros. E salín, e xusto salín da casa, pasou un Minos no coche. E díxome, vou a tal, a farmacia tal, ven comigo. Montei no coche, e díxome, buah, que che pasa, tío? E eu, nada. A ver, que che pasa, tal? Foi cando, ainda se me bañan as cosas ollos, foi cando lle dixe, buah, tío, mira, pasou isto, tío. Levo-me xojando, tal, bueno, pois, hai contarlle a tua nai. E dixo, como yo conto a miña nai, tío? Como yo vou contar isto a miña nai despois de todo o que pasou? E dixo, pois, mañá teño que ir a miña nai a Ribeira. E dixo, pois vou con vos. E no medio do camiño, soltamos a miña nai, tío. Nada, pois choradeira, pero máis como porque era como outra vez, tío. Claro. Despois de todo o que fixeste, despois de todo o logrado, foi como, non sei, foi como un, pois ten que ser desta. Ela foi, vai ter ser desta, Minos ten que ser desta. Minos o día anterior a min quedábame cartos para só que me xa recargar, e mandei un bizum con todos os cartos que tiña, pideu-me, dixo, mandei con todos os cartos que tiñas, e mañá falamos con tua nai. Fui unha outra psicóloga, que é a miña psicóloga da hora, que agora vou por outros motivos, por todo. Sí. Creo que aí de Incatecla, tío, con María de Incatecla, porque María entrou na consulta e sabe como estou. Dime, estás agobiado, ou estás triste, ou estás... Xa. A pasar xa me conoce tan ben. Xa. E bueno, desde aquela, la verdad que eu creo que foi en dixeme 2021. E desde aquela non volveu a pasar nada, nin amajos, nin nada, pero agora hai que estar alerta. Sí. Claro, eso é algo que sempre vai estar aí. Eu non vou poder, a miña forma de controlar o xogo é non xogando, sabes? Claro. E sí que é verdad que foi moi duro, pero eu creo que tamén son quen son agora gracias a eso. Ten partes positivas tamén. Cal foi o motivo de ter que contalo? Foi un motivo económico, emocional? Económico. Eu creo que na maioría dos casos sempre é económico. Ou moitas deudas. Pois había unha deuda para o momento que era, de como estaba eu que non traballaba e tal, era unha animalada, porque creo que eran cerca de 10.000 euros. Que xa agora sería unha animalada, sí, pero daquela era unha bomba. Sí. Meus tíos solventaron a deuda, pagaron a deuda, non me deixaron nunca devolverlo. Díxome, a forma de devolvermo é, sabes, nunca máis. A verdad que agradecido, pero sempre teño ese... Claro. Ti a día de hoxe tes gana de xogar? No, a verdad que non. Ni me chama, pero tampouco, outra vez, a última vez, tampouco me chamaba. Foi automático. De repente, pois... Pero sí que é verdad que non me chama. De feito, apostas deportivas, sí que é verdad que vexo os chavales, a veces están os chavales e a veces dame por mirar como que apostar, non sei, unha cousa, pero non con ganas, curiosidade, pero non de si mi mati, ainda se fai, sabes, facer isto, pero ahora lo grande. É que eu o de apostas deportivas sí que estaba super normalizado, o sea, agora supoño que se gira igual ou peor, pero sí que era moi normal ver a todos os chavales no típico bar que teñen unha máquina de Codere ou tal, estar apostando. Sí, aparte que o perfil de xente con que ten por un problema noto, sabes? Entonces, a veces veme outro día un chaval e dime, mira, ganei 2.000 euros, tío, tal, enseñou-me apuesta, sabes? Miro a apuesta e apostar a 200 euros, sabes? A 4 partidos ou algo así, e dixo eu, vale. Estaba o colega del e dixo eu, este chaval ten un problema, sabes? Porque ganou 200.000 euros, pero sabías canto leva perdido, porque este chaval ten conta que vai apostar 200 euros a 4 partidos, sabes? Unha persona que xoja normal pode chegar un euro a 6 partidos, ou un día metes 10 euros, pero 200 euros a... Eso é un problema. Claro, eso é que non é a primeira vez que pasa 200 euros. Non lle cadrou apostar 200 a ganar, sabes? Solo que normalmente en este mundo, cando ganas, enséñalo e presúmese, cando perdes, non dices nada. Aí está o problema. Entón, ti das a entender que sempre ganas. Entón, hai xente que che cree e dixe, isto é facilísimo que este sempre gana, sabes? Xa. Por eso antes 8 da mañá para ir para traballar todos os días. Claro, que as apuestas, a ver, sabes? Sí. Claro. Bueno, deixamos o mundo das apostas e salimos de aí. A verdade que depois xa non volvese a recaer, así que ben, e parece ser que todo vai para arriba. Porque nas redes sociales estás moi ben. Como empeza Champi Muros? Pois Champi Muros, tío, vexo os primeiros vídeos.
pareceme tan malos, tío. Pero sí que foi como... Eu nunca me atrevi, como sempre foi un codú. Todo o mundo me dixía, si vas ti solo, rómpelo, tío. Si vas ti solo, rómpelo, que tes algo especial, tes algo diferente, sabes? Dijo eu, pois, que sei, eu vía, a mí nos vía o mellor que min, como dixen antes, dijo, onde vou solo, te que fago? Entón nos, pues, tontería, sabes, de... claro, ao final, empecé con tirarme o mar, dije, xa me funcionou, pois eso vai funcionar, claro. Que non é unha cosa que me guste, pero sabía que iba a funcionar, entón para darme seguidores e tal cual. Entón empecé, e parece que como ves, que como que vai fluindo, como que maduras, vas vendo as cousas, e como que vas profesionalizando, sabes? Xa. Porque eu vexo os vídeos de agora, sabes? É como... Dije, tío, a veces vexo e digo, eres un puto pro, sabes? Sáleme a primeira, tal, antes grababa 1000 veces. Xa estás experimentado. Ahora volvín co que pasa gentuza, volvín co bombonas, o mar tireime, xa non funciona tanto como funcionaba antes, entón para mí mellor, porque igual xa hai que empezar a cortar, sabes? Agora teño as reaccións que tamén están funcionando. Está indo todo tan ben que diste, joder, pois funcionou de eso de empezar a final era ensayo error, sabes? Isto justo, sabes, a de vídeos que borrei eu, centos de vídeos. Despois de subilo, dis? Sí, moitos, aí te fajo ahora, E volves a subir? Ou volvo a subilo, ou non o subo. Teño un montón de vídeos que borro sin... Eu sou un loco dos números, eu xa os 10 primeiros minutos sei como vai ir o vídeo. Entonces a veces borro, digo, este non funcionou, pois non gustou. Pero xa súbelo, sabes que non vai funcionar e xa o borras, ou deixalo 2 semanas. No, borro. Xa borro no momento. Sí. É unha... Pero no momento xa non vai funcionar. No momento, borro unha hora ou... Non sei, é unha... Non sei, é... Como que vexo como algoritmo este non lanza. E a veces fixino de non borralo e funcionar o vídeo. Claro. Sabes, é como paranoia miña, pero... E non che din, non o borres, espera. Dimo a psicóloga. Ahora dimo a psicóloga, sabes? Rollo que non podo... Estoume como... obsesionándome cos números. Eso tampouco é vos, sabes? Pero que dixo ela, igual cheguei tan alto por obsesionar cos números. Igual por non facelo como fago o resto. É que... Subientos, non sei. Pero entonces... A ver, teño que frenar un pouco eso. Pero que tamén subo moitos vídeos, que eu subo... Hai días que subo 4 vídeos, son unha burrada. Ahora sí que reciclo a veces, pero si subo 4, como moito reciclo 1, sabes? Non te quedas sin ideas? Sí que me quedo sin ideas. Pero subes a diario? Sí, todos os días. Pero claro, quedo sin ideas, pero noto que é como cíclico, sabes? É como... Hai veces aí, sobre todo, subes unha semana que como dixo, crisis de creatividade. De, non se me ocurre nada, tío. E de repente, ocurreseme un ou dous, é como que, teño 6. Sabes? Un gravatillo para mañán, para pasado. Como a churros. Claro. Onte gravei bueno, antes de que se acabou este podcast, pois o día anterior foi cando subín o primeiro do cuñado, camarero cuñado. Gravei no onte, pois por salir do paso. Sí. Pois por os grupos de WhatsApp dos colegas, que nunca se fala de eso, sabes? Mandan un vídeo, jajaja, non sei que, tal, escríbeme peña, este é o mellor que fixeste, esta. Pois agora eso xa vai ser unha saga, agora vai ser o segundo de cuñado. É algo que añades a Champimuros, ao personaje. Son chistes de cuñado, pero como se fora o camarero, sabes? Joder, pedinche agua con gas e quito unha bombona, sabes? Eso toda a risa do final que vai como... Sí, é verdad. De cuñado, sabes? E a gente gustoulle. É que ademais, a mí agora sí que me salen moito frases de cuñados en bares e tal. Sí. Son moi buenos. Ademais, como sempre é o cliente cuñado, pois eu fixen como camarero cuñado. A min aparece tamén en TikTok o típico cuñado co bigote postizo. Sí. Tráeme unha rubia, verdad, es que non mintes. Cosas así. Sí, ahora... Que a camisa desabrochada. Onde subín 4 gags, que foi o da bombona, subindo co agua con gas, unha bombona. Despois había outra que era como... Había ni tu ex la que te puso os cuernos. Niña, aparte de la máquina, que traga perra, ¿sabes? É pa colla de viejo. ¿Sabes? E a xente moloulle, tío. Eu teño como varios para facer, entón farei como de 3 en 3 ou así os chistes, se a xente lle mola. Hasta que queime o asunto. Agora volvín con pasa gentuza e volve a funcionar. Cando xa non estaba funcionando moi ben. A xente botou, cando deixes botado en medio, sabes? Entonces é como... Estou acordando a cara que puxaste agora. Sí, a cara de que estaba. A mí a xente moloulle a risa, que sabes nunca meteron no vídeo. Sempre facía de... sabes? Pero de... Dese de... Facendo gestos de... Dixen un chiste, sabes? Dixen un chiste. Ahora explico un chiste. Coñeste, ¿sabes? Joder, qué bueno.
Pois eu non vin o vídeo ese, non vin o vídeo, só hechos ver casi todos os que me van aparecendo, Antes de pero marcharme. sí, e bombonas, que pasa con bombonas? Iba a decir eu. O bombonas a mí non me gusta. Como nace? Non me gusta o bombonas. Mira como nace. O bombonas nace un día de playa que vou ca miña moza e co neno a playa a Louro. E cando está quitando as areas o neno, a jorra do neno, eu poño a jorra e grábome. E de repente sempre que me va a decir, bro, todo, que pasa, bro? E dixo con dos bombonas, non sei como me saleu. Tú callas, miña moza, tío, que é a maior hater que teño, non le gusta nada o meu humor, non se ríe con puta vídeo. Vexo que se está rindo, dixo eu. Hostia, tío, que raro, ¿no? Bueno, graba algo de eso e tal, grabo eso. E fíjate, grabei, uno no vía, Ela, buenísimo, Jesús, eso. Pois é a primeira vez, é a única, creo, que subín o vídeo ás 2:30 da noite. De tanto que me insisteu. Era como, e ás 2:30 funcionou que flipas. Ela xa che dixen, a mí cando me gusta un vídeo funciona, tal cual, cando ela se ríe dun vídeo, É porque é bu. funciona. Bueno, igual esa é a clave de subir tarde. Pero que vou por Madrid, tamén pode ser, que nunca fixe máis. O John Beef saca as cancións ás 3 da mañá e pete igual. Sí, nunca o fixen, só subín ese día e petou. E claro, pensei como, pero claro, que agora vou por Madrid e xe te chamame bombonas, non me chama. Xa. Claro, bombonas, pero a mí non me gustan bombonas, non disfruto moito, pero sí que é verdad que poño a jorra, tío, e transformo en bombonas, tío. É como se fora outra persona, tío. E a verdad que a xente mola, hai que darlle tamén o que lle gusta a xente, claro. Me gusta a mí tamén. Eu estou collendo cariño ao final. E ademais dentro do... É un personaje máis, sí. Sí, me son unha persona que se equivoca sempre, que así frases feitas aquí. Sempre me digo, sale como cuando el río, sabes, a joven que non lle sale a frase e tal. E a verdad que bombonas pois ten que estar. E además está ben para xogar cos personajes tamén, porque sí, faz cousas. Mira, ahora, claro, o bombonas e depois o de Champi sí que é un personaje que moito máis aberto a todo. Pero sí. Bombonas é un personaje único. Sí. Sabes? O Bombonas é como... Despois soltache cada cousa de cultura que flipas, porque despois falache de Góngora, de Quevedo, Mescando de Quevedo, cousas que distí, sabes? Buah, este tío controla, pero ao final controla, pero non lle sale ben. É como inteligente, pero cortiño, sí. Sabes? É como unha cousa, unha mezcla aí. Sí. E tes pensado crear algún personaje máis, rollo Bombonas, ou algún dentro do de Champi? Ahora, ao fin e ao cabo, o das reaccións é un personaje novo que saleu así, o que poña vas así de las cosas, sabes? Fíxeno sin querer. E agora non sou capaz de facer unha reacción sin ser esa voz, sabes? Xa non reacciona Champi, ahora reacciona ese personaje que non ten nombre, é como outra parte de Champi. E salen solos, a verdad que nunca penso en facer os personajes, é como que salen solos, pero sí que han de salir, porque máis eu teño moitos registros de imitar voces e tal. El fajas o que fajas, seguro que vai ter éxito así. Sí, sempre sale un personaje, pero sí que é verdad que mola que salan como... Un día salen, a xente molalle, como que pasa Gentuza, saleu, pois xin un vídeo por dicir. E a xente no Facebook, sobre todo, que cando subía vídeos no Facebook, que cando máis insultan, como que Gentuza tu padre, non sei que tal. E non me tanto rollo, depois vai ser que pasa Gentuza. E además o das voces ti antes imita, por exemplo, Torrente ou así, acórdame, pero Torrente imito ben agora, Dale. ¿Qué pasa, coño? Estaba aquí el chavalito en el podcast. Fálame sempre, coño. Ese desde pequeno, desde pequeno. Torrente. É que eu acordo de ver chufitos de... Antes imitaba máis, pero non sale tanto. É que a mí sabes que me parece Arcano. Arcano ahora, que engordou outra vez. Parece moitísimo. Eu parecíame moito Arcano antes, pero adelgazou e tal. E agora que está engordando outra vez, notas, agora mandaronme esta semana 6 vídeos de Arcano. É que eu mucho dicir antes. Sí, eu cando che conocín, o sea, polas redes sociales, fai moitos anos, e además tiña o pelo rollo rizado, así, e acórdome de pensar, joder, este chaval como se parece a Arcano. O que pasa é que depois, conocéndoche tal, a perspectiva cambia. Claro. Pero sí que me acordo de que te parecías a Arcano. Eu moita xente, antes xemo máis, pero agora como volve a engordar tal, colle parece a forma da cara igual que min. Sí. E sí que temos un aire grande, sí. Mola o tema de imitarlo. Molábame antes, cando era máis chaval, si, agora non os suelo imitar moito, pero... Sabes, o sea, tes algún máis? Así como Torrente, algún... Antes imitaba moita peña, pero ahora... A cañita brava sí que me salía. Aí xa non lle pillo vos, xa non me acordo. Dime xa mi peseta de wiki. Esa de Torrente. E despois imitaba a Dani Martín cantando tamén. E non faz. Imitei yo a él. Recentemente. Imitei yo a él, que é seguidor meu. Hostia. Escribirme, como era.
16 añitos, fiera. Pues, Pero antes imitaba, eu creo que me cambiou a voz para peor, para as imitacións. pode ser. Pero antes, son os hielos do cubata. cando era máis así, son os hielos do cubata, cada vez estou máis ronco, eso é verdade. Joder. Eso tío que miralo, porque ao final vivo deso. Pero bueno, ainda que quede ca voz así tampouco. No mames. Bueno, Os chistes ahora, entran igual, non? Sí, coño. ahora tes a vosista pa... Teño personajes de... Claro. Claro. Además, vas xogando ca tua voz tamén. Pois non sei como saiu ese personaje, nin esa voz, non me preguntes como. Fixino un día, seguina facendo, e non sei, ese sí que non sei onde naseu. É que as Agora cosas- me conto todos os vídeos son con esa voz, xa me sale solo. Salen así, salen e quedan. Que dirá de aquí para diante? Que personajes salirán? Claro. Xa, é que ao final estuve en continuo, e máis además tuve moito contenido. Xa tuve en varios, en un ano e medio tuve como tres formas de facer os vídeos, sabes? Ahora estou como mezclando e aparecerá unha cuarta. Eu creo que unha parte positiva miña é que me adapto moi ben, sabes? Non queimo eso, sabes, Claro. que teño, porque hai xente que É máis... hai xente que ves que fai ese vídeo e diste, eso vai no queimar. Xa. E non fai outra cousa, todos os vídeos son iguales, Claro. que che fai gracia. Por exemplo, o que eu conocí en persona, parece un tío de puta madre, pero me refiero ao contenido, o de con permiso, buenas tardes. Sí, o do camarero. Ao final, tal. fai gracia, fai moi puta madre porque fai cousas só, pero O ao final primeiro diste, moi iso vai se tal. queimar. Sí. Ou o tío adáptase a outra cousa, ou este tío dentro de 2 anos. Chao, E chao. además el queimo moito tamén e xa vi moita parodia deso tamén. Sí. Claro, Sí. entonces sí que a min faime gracia, me Sí. foi tipo cando vai na moto de agua e innova e tal, pero ainda que innove, eso que vai a acabar aburrindo, sabes? Sí. Ao final ter bastante Ter máis registros, sabes? En ese sentido creo que me adapto, sabes? Eso tamén mola. Tamén sacas personajes. Claro. Añades un, Claro. pero sacas, por exemplo, sacaste o de que pasa Gentusi, que ahora está volvendo, pero sacástelo, Sí, vas cando vin facendo cambios. A xente Claro. pídemo, pero sí que a xente o pide tamén mola, porque como tes que volver, ainda estuve uns meses sin facerlle caso a xente, hasta que como, veña, va, vamos Xa. a facer outra vez. E o día que volvín, o vídeo igual non tuvo tantas reproduccións, pero comentarios, Sí. flipas. Por fin, sabes? A xente mola, John. Porque hai moitísima xente que me sigue, aínda non son consciente. Porque flipas, claro, eu agora para É meter un moitísima vídeo sen xente. comentarios para mí é normal. É unha puta burrada. Sí. Por eso normal, eu que falaba eu con Rodri, como eu falaba a semana pasada, dixía, normalizar isto, porque ao final normalízalo, porque como é todos os días, será unha burrada normalizar terse que metes un É vídeo. máis, por que non os ves? Ter 100.000 reproduccións en 24 horas ou 200.000, que che van pola calle e che pidan todos os días 20 fotos. Claro. Que eso sea normal. A mí disso disma 2 anos e dije, che, estás de caña. Que vai, sabes? A ver, eu creo que tamén non te das conta porque ao final é o que digo, non ves a esa xente. Ao final estás detrás dunha pantalla, pero Xa. se o pensas realmente, si foras, por exemplo, cantante, ao mellor sí, porque Sí, das pero conciertos, tal, pero é que ao final, se pensas na cantidad de xente que é unha burrada, E a xente que che conoce, sabes, que falan, claro, a min que os que escribenme colegas de Canarias, colegas de Málaga, colegas, dime, vi unos chavales vendo vídeos tuyos desde Málaga, sabes? Ya. Xa. En Tenerife vendo vídeos, é como aquí por os la chavales zona. facendo bombonas en meu irmán en Madrid no da Warner. Sí. Hostia. Está meu irmán o maior e dime, hai uns chavales porque poñía bombones. Ponía bombones. E os chavales eran un grupo de 6 ou 7 e dis que pensaron, bro, aquí el bombones, tú acá las litronas. O sea, como meu irmán, imagínate, sabes? Xa, Mi irmán en flipando. Madrid de vacacións e de repente ve a 6 chavales imitando a seu irmán. Xa. Para él tamén é un choque, sabes? E ao final, con este mundo que ahora desde muros grabaste e chegas a Japón. Sí, flipas. Total. Sabes, ahora o mundo está así, entonces, pero sí que é verdad que eu vou vendo cousas novas día a día, pero ainda así non asimilas eu. Non Xa. asimilo 100% o que estou generando, sabes? Porque é unha auténtica burrada, porque ao final entre TikTok e Instagram ahora mismo son casi medio millón, son 450.000 seguidores máis ou menos. Sí, é unha barbaridade. É Sí, unha É unha barbaridade. burrada, mas non son os mesmos seguidores, porque moita xente dice, non son os mesmos seguidores, sabes? Xa. É un público completamente diferente, TikTok e Instagram, noto cos vídeos, hai vídeos que funcionan a un lado, outros non, Sí. sabes? Xa. É unha burrada. Medio millón de personas que estás seguindo, sabes? É que é unha locura. Sí. Hostia. Eu aquí falando con vos como se fora unha persona normal. É lo. Esto es cachondeo, Quedou con unha cara asustada. No, pero a magia de esto, que me di moita xente que me conocía de antes,
é que sigo Tes sendo pés igual. na terra. Sigo sendo a mesma persona, sabes? Non me notas Xa. que podes ter, que ao final é o que dixo eu, agora ter un aire de grandeza. A min estáme todo o día 100 personas entre redes personas dixíndome que son a puta polla, sabes? Xa. Igual un momento que como estés un pouco tales, pues igual sí que son a polla, sabes? Xa. Pero non, ese tío, se tiñes pés no chan, e sigo sendo igual. Eu vou a muros agora e sigo actuando igual e dos mesmos Xa. sitios, ca mesma xente, pasando igual, falando que se me paran, pois sendo igual amable e tal. Eu creo que tamén eso non é fácil, sabes? Porque penso, para min si, porque teño 30 anos, teño 31 anos, pero entendo que os chavales de 18 que empezan, Que suben. de 19 que se lle suba, diste, que rabia, pero sí que é verdad que en parte Xa. podo chegar a entendelos, sabes? Sí, De 18 anos que de repente se ven con medio millón de seguidores e todo o mundo dicindo que é o mellor, tan 18 anos Sí. está aínda empezando a vivir un mundo de Xa. adulto e de repente diste mi mate. Como Son o mundo. Dios. Porque sí que é verdad que vexo personajes moito que cambian moito desde que empezaron hasta tal. A mí dame pena, porque realmente sigue sendo a minha persona. Eu cheguei a onde estou sendo eu. Que agora podo dicir, sabes, podo... Que a diferencia que teño un manager que me leva ao rollo dos eventos das marcas, Xa. pero para que eu non ter que facer eu eso, porque Claro, ao final ter vida tamén. negociar tamén é discutir. E ti chavasme para o teu negocio, eu dixo, che, cobroche tanto, e dis, vai flipado. Xa. Entonces eu dixo, che, fala con el e arreglate con el. Sí. Se chegades a un acuerdo, eu vou ao teu negocio, se non chegades a un acuerdo, pois é cousa vosa. Sabes? Lavas Entonces, as mans. Claro, en ese sentido tampouco Sí, eu moito mellor. quedo mal con nadie, eu teño... Claro. Eu vou a muerte con Rodri. Rodri, eu que lle dixen eu a el. El pode me estar roubando. Eu non falo co cliente, preguntolle canto... Xa, o que Canto foi? fiaste do que che Sabes? elis. Eu fíome del. O sea, por ser, tamén se non me fiara del, pues estaría... Claro. Por eso. Entonces, pero bueno, eu creo que a magia está en eso, en ser un mismo, seguir sendo eu, seguir sendo un chaval de muros que ahora mismo está aí, e pensar que mañán podo volver a coller a bandeixa como estaba ou Tamén. de repartidor como estuve, que tampouco se me caen os anillos. Eu sempre busquei vida para traballar, e non, home, chocaría porque estivo agora que cheguei aí, pero non me... No meu futuro está esa posibilidad, sabes? Xa. Sí, ao final as redes vai a ben todo. Claro, non estou aí, guau, que ojalá que isto arranque, vaya, viva desto, gane un montón de cartos e sea moi feliz, e teña unha familia Sí. maravillosa, pero a vida é como ven, é que adaptarse ao que veña. E algunha vez tuvestes medo de, ao final, as redes dache pasta? Algunha vez pensastes, joder, con tanta pasta que teño medo de volver a caer? No, en sentido no, porque ao final cobro todo polo banco, eu non quito nunca cartos do banco, sabes? Non raro. tes efectivo, claro. Efectivo, rara vez de un que che paga unha factura en efectivo, pero eu creo que facturas en efectivo me faltaron 2 personas por hora. Sempre. Xa. Entonces eu teño todo no banco. Miña nai vigílame as cuentas desde sempre, xa por costumbre, ahora desde ese rollo. Eu pago todo con tarjeta, sabes? Salvo que Xa. moi puntuales. Entonces é máis difícil que tal. Entonces tampouco penso en eso. Pero que tú era efectivo, tampouco penso, sabes? Eu, por exemplo, sí que é verdad que ganei moitos cartos desde agosto que empecé en plan serio hasta ahora, pero sí que do 15 de diciembre hasta finales de enero estuve prácticamente parado. Eu seguí gastando, eu comprei o iPhone, comprei unha televisión de 800 euros, tuve que pagar o taller, a Hacienda, tuve que pagar ya ahora 1.700 euros, tal, e agora estaba quedando sin un peso. E dije yo, mira, si ganei tanto, tío, que teño o mismo sempre, pero ao final, como sabes que xa está esa palabra do tal, que cheva mil, Sí. pero sí que é verdad que o casi quedarme sin un peso ahora foi algo positivo para decir, a mi hijo, cando hai que dar risas que para choras, como se di, non? Porque isto, por exemplo, de diciembre quixen parar eu, pero en enero nadie quería pasar nada, porque en enero non é un pez, sabes? Todo o mundo... Xa. Entonces, era como, buah, e xe ora xa se acabou, se xa non nos contrata ninguén máis, vai xa acaba para a nolla esa. Buah, e ora teño que pagar a xenda isto tal, e como non entren cartos, teño que pagar todo isto, teño que pagar piso, teño que pagar un lato de cousas. É como... E ao final entra, pero ahora cando volvan a entrar ben, que ahora cando entra a época alta, Claro. Hai que mantelos. pois hai que Si jardar, non- hai que jardar porque a época mala, eu vivindo como, claro, eu a costumbre que collín foi comer e cenar fora prácticamente todos os días. Xa. Ahora levo xa un mes cenando todos os días na casa, e cociñando todo, que xa, antes non cociñaba, porque a min eu sempre dixía, para min os cartos eu quero que só me den comodidade, no sentido de Claro.
Por exemplo, a mí non me gusta me cociñar, pero non me gusta despois ter que recoller todo, típico. Entón é como, si chamamos aquí ou si pedimos aquí, xa nos trae a comida fora. Claro. Esa costumbre, mala costumbre. Pois agora, este baixón de eventos que foi un mes ou así, veume guai para agora cando veña subidón outra vez, que sei que vai vir porque xa temos moita palabrado, dixir, pois mira, Jarda sigue cenando na casa, algún día vas a cenar fora, non pasa nada, pero cabeza, eu si que é verdad que eu, claro, te imagínate, ganaba un mes, eu cheguei a ganar de agosto a diciembre, de media, fixen a media, 7.000 euros. Son aburrado, entonces dixía, 7.000 euros, non se acaba nunca, joder. Si para me sentar con 7.000, sabes? Entonces empezaba a gastar 7.000, si cadra. Non me gastaba 7.000, entre unha cousa e outra, se non buscábamos ocasións a donde sei onde. Non me escatimabas, que pasa? Despois, pouco. O mes que entra en cero, porque un mes que este mes entrou 0 euros. Gastai 7.000. Sabes? Entonces é como, amigo, así non vas. Pero bueno, creo que son novato tamén en ese sentido aprenderás a administrar. Sirveu para administrar, para saber administrar e para ter cabeza, sabes? Claro. É que isto, claro, podes estar 2 meses sin cobrar. Todo 2 meses sin cobrar. Pero ahora se che pesan os eventos outra vez. Si, agora pesan outra vez e vais, temos un montón de cousas aí. E máis, agora vai empezar a salir o sol, eso vai subir. Si. E queria che comentar. Vais notar. Nada, estuveste recorrendo España inteira co tema da Champions burguesas. Como é iso? Que tal? Pois foi a hostia, tío, porque claro, eles teñen o que é a Champions Burger, a organización só traballa con foodies, cenando con Pablo, con Cituber, o Elías bueno, entonces claro, eles cando van aos sitios, as propias hamburgueserías contratan como influencers locales. Eles chegaron a Coruña, contrataron a min, unha de Coruña, despois unha pastelería que había tamén, e despois dúas hamburgueserías. E foron a Vigo, e chamaron para Vigo. Entón se moloulle tanto o rollo de meterlle humor ao seu, que nunca o fixera ninguén, que foron a Santander, a Gijón, a Almería, a Leganés, a Baracaldo, a algún sitio de falta, pois por todo. Almería. Si, a Almería tamén. E aí fun, chamaronme, pero chamaron as hamburgueserías. A min a Champions Burger nunca me chamou como tal. Nunca, porque só traballan con foodies, sabes? Claro. Pero, joder, era como unha hamburguesería de Valencia, chamache para ir a Baracaldo, sabes, a gravar. Como, e ademais gravas con público, non? Sí, porque ao final a xente está por ali. Claro. Non che dá ese morro de vergonza. Ou, por exemplo, o último que gravei en Baracaldo, que tiña que foi un vídeo que generou polémica porque eu inconscientemente pois puxo un porco caendo dun camión, xusto era o porco, pois ese vídeo fun co home de miña nai, porque eu fun a Baracaldo gravar viernes e sábado, e ao volver chamaronme para ir o domingo, e fun o domingo volvín, sabes, só fun a Baracaldo e volvín en coche, unha locura. Fun co home de miña nai, tive que gravar el, e non me atrevín, tío, a gravar ali, había tanta xente, tive que vir en calzoncillos, pois busquei unha carretera por ali por cerca, e gravei onde non había ninguén, non me atrevín, sí que me dá, pero sí que era para tirar un chocolate, eso era todo o mundo mirando, bueno. E ao final forma parte do xogo tamén. Sí, está claro. Aí vistes a xente que che, ao final, sí, como que personificastes ese número que ves nas redes, sabes? Sí, eso pasoume nunha festa en Almeiras. Contrataronme para facer un sorteo, que era un sorteo de sorteaban unha rifa ali, 2 porcos, creo 2 lechóns deses, 1.000 euros. E dixo, é unha festiña, tal, non hai moita xente, dixo o tipo que me contratou. Dixo, vale, puta madre. Cando chego, escoltado pola policía. Un coche de tratase, viña Rodri comigo, dixeme, pero onde cojones estamos yendo? Chegamos ali, non sei cantas miles de personas había ali, tío, na festa, tío. O alcalde, non sei que, tal. Cando subo ao escenario, vía todos gritando champi, queríame tocar, isto como vas, non larga, está así, me tocó, dije, guau, esto non estou viendo, que se me va aquí Rolling Stone, bueno, pois dijo ya Rod, metíme na barra despois porque para quitar unha foto da comisión, todo o mundo batendo na barra. Dijo, guau, pero isto de verdade, tío, eu genero isto. Sabes, cando vas a sitios onde está a xente, diste, guau, ves o que genera, sabes? Unha cousa por aquí como
entre disfrutando pero tamén extrañado, dicir, guau, E nervioso. en serio, tío. Moi nervioso. Moi nervioso. Pero ao final Muy tamén nervioso. te si non mola. Sí, al final sínteste poderoso, sabes? É como, buah, mi mate, pero mira esta xente toda esta xente me Ao conoce, final toda xente máis mira. reconoce o teu traballo. Sí, en general, además, ves moitísimo respeto. En general, sempre hai de todo. Sí, Sí, claro. Pero de verdad que gilipollas cos dedos das mans podo contalos en todo o tempo que levo, que che veñen a dicir calcar tontería así. De falar de mal hater, só tuve unha vez en Coruña que tus vídeos son unha mierda. Outros que che veñen a intentar, sobre todo en sitios de borrachera e tal. Xa. Pero 4 en total, sabes? É dicir, non, o habitual é que xente que sabe separar a persona do personaje, que valora o teu traballo, que che agradece. Claro. Xente que che é sincera, de che di, por exemplo, a mí molame cando me din, buah, pártome contigo, pero bueno, os vídeos que faz das de OnlyFans non me gustan tanto, tal. Pero justamente que sean honesta, que non é como todo o que faz é maravilloso. Claro. Eso aí é onde está a variedade, non? Por eso sí que é verdade que eu, co de OnlyFans, sí que me estaba indo un pouco demasiado o tema sexual, xa eran como vídeos moi explícitos, sabes? E ao final eu vou ao cole a buscar o neno e vexo nenos de 6 anos, champi, el vídeo de ayer moi bueno. E hai un momento que dices, entonces este neno veo estes vídeos tamén. Xa. Entonces é como que ahora non lle dou tanto tinte sexual. Hai de que se chavas no OnlyFans dicindo algún gesto como en que posición me pondrías, como subir un guante, ¿no? Me dijo ya, de portera no, porque ya vi en otros vídeos que te gusta que te la metan, tal, como moito así, joder, xa tema fútbol, pero xa non até as tipas salen cos escotes, castetas casi, que subía moitísimo deso, sabes? Porque eso daba unhas visitas, tío. Eso era adictivo, tío. Ti subías un vídeo, e que o chiste fora máis ou menos que salía primeiro unha tía dicindo algo, despois subías a reacción, tío, e dixelle a miña moza, temos que este ten que ser unha manada de pajilleros. Porque tens 100.000 visitas en media hora. Mima. Que claro, que son un loco dos números. Xa. Bueno, subir un vídeo deses era como guau. Pero na hora, en cambio, teño menos as visitas, chegan menos tempo, pero máis tempo, perdón. Pero sí que é verdad que xa non lle dou tanto valor a eso, porque sei por qué, entendes? Claro. Ainda que os números tal, por exemplo, ahora o do camarero leva subir onte pola tarde e levaba 130.000 reproduccións, unha locura, sabes? Sí, está de puta madre. Temos que verlo. Si, antes de marcharvémolo. Está ben, a mí gustoume, é verdad. O estilo ese, ves un estilo moi español, moi español. Sí, moi español, aparte que buah, sí, esa risa moi español, eso... Moi Mauricio Colmenero. Efectivamente, tal cual. Torrente, Mauricio. Sí. E aí podes lanzar unha pedrada racista, machista, que si é un personaje, perdón, Nacho, sabes? Porque a mí o humor negro gustame moito, é verdad que non podo tocalo aquí. O humor negro aquí non é para todos. No. Porque ao final os límites do humor, como dixo eu, é o contexto. En redes sociales non hai contexto, sabes? Porque podes contar un chiste a ti machista e contaxe a ti incluso la contamos os tres cando estás sin cámaras e tal e podemos rir os tres. Pero se conta un chiste machista nunha convención feminista, pois non procede, sabes? Claro. Entonces o contexto no que contes é o que conta do... Ao final o humor, para min, o humor é ficción, sabes? E ti se ves unha película na que están matando xudíos os nazis, é ficción, pois eu se conto un chiste sobre eso, é ficción, non estou eu contando que risas cando mataban a este, non vai por aí o tema, simplemente é un... Pero bueno, eu en redes sociales non me meto nese berenjenal porque... Aforras problemas. Sí. A veces penso, a veces teño feito vídeo, non podo meter isto, Bueno, tamén cando fui do porco foi... Inconscientemente. Pero me refiero... Tamén lle deron un sentido que non era a intención ese enfoque, sabes? Hai xente que eu tamén che dixo unha cousa, que conota, hai xente que vive enfadada, tío. Xa. Hai xente que sí, que con boa fe se meten en tantas cousas, en sí que sabes, en activismos e tal, pero hai un momento que se te metes en todos os activismos, en todos os non subes nada. Vives, eu creo que vives mal, que ao final vives enfadado. Porque sí que é verdad que o mundo está cheo de idiotas e tal, pero si tienen calquer cousa, xa vas buscar o jaleo para non, que isto é maltrato animal, non sei que, a ver, é un porco que non se ve ni, que hasta non se ve ni como cae, que ao final o porco sobreviveu. Encontrei o vídeo completo, e o porco aparece na cartera, colleno e tal, ao final teñen unha casa e cuidan e tal. Eu non sei que vídeo é ese, Ao final ese porco sobreviveu. É un camión cheo de porcos e un cae nunha cartera. Cando autovía, cando cae un porco, cando toca o chan, aparezo eu, calzoncillos. Unha transición aí. Claro, como que fora o porco. Sí.
Pero eu fixo que Claro, intención que de dar non o risa. tomaría en plan... Pero boa, xente, chaval. Xa. O sea, a E ver. claro, era unha colaboración. Eu estaba cobrando por ese vídeo. Entonces era como, non podo borrar, senón borraría. Pero acábame de pagar por ese Xa te vídeo. paga, A xente, exacto. Claro. estou facendo unha promoción dunha hamburguesa, tal. Que así que é verdad que cando comparteu unha influencer vegana que pensaron todos veganos, sabes? Xa. O da hamburguesa non se preocupou porque non era o seu público, sabes? Sí. Claro. Claro, Que lle importa? Entonces, pero sí que é verdad que o tipo dixía, non pasa nada, gente para todo, pero eu a primeira vez que me sentín Rayaste. censurei, joder, peña, borraba comentarios, que non fixen na miña vida. Sentíame un ditador, sabes? É meu muro, aquí poño e borrando comentarios, tío. Pero sí, a ver, cada logo sí que foi como unha promoción, pero se non borraría, Se eu fago este vídeo para min, e se debe pensar poñer eso, eu rayome tanto con eso que borraría. Queremos falar de dúas cousas xa para que non temos moito tempo agora, non? E, bueno, moi ben hasta ahora, no teu Prime, no teu todo de puta madre, pero tamén hai cousas malas, que o teu personaje tamén trae moitas polémicas. O baneo, Sáleme solo, tío. o do baneo, que Bueno, pasei. tú haces un baneo de 3 meses, non? 90 días, sí. 3 meses e acabou o 1 de enero, xusto. deste mes, deste ano. Pero a min chocou unha cousa, porque ti subiste unha story de David Muñoz O primeiro día. o primer O día día que me quitaron o baneo. e eu estaba na casa vendo e dixo, joder, acórdame que me comentaras que ti xa que acababa ese día, pero dixo, despois de todo volveste a subir un story de David Muñoz, Un vídeo. O Un día vídeo. que me quitaron o baneo, Sí. subín outro vídeo de xogando un Pedro H. poquinho aí con lume. Eso é a definición perfecta de Ketchup y muros, tío. Que non ten nin un guión, nin e vai por impulsos, tío. En ese momento quitaron o baneo, eu contentísimo, quitaron o baneo. Bumba. E pum. A por E outra. largolle o primeiro día, largolle xa un vídeo mismo con Pedro H. David Muñoz. Que pasou con ese vídeo para que a xente o sepa, que igual moita xente non o ve. Eu subín ese vídeo, sempre dixo que eu ese vídeo subino 2 de outubro ou 1 de outubro ou algo así. E o 3 de outubro denunciaron un montón de vídeos e borraronme un vídeo que non foi ese, pero bueno, denunciaronme un montón de vídeos en masa e banearonme. É dicir, eu penso que ten que ver porque ese vídeo se fixo moi viral. Sí. Non digo que fora David Muñoz, pero os círculos de seguidores penso que foi como a venganza, non? Entón sí que é verdad que agora denunciamos un montón de vídeos. De feito, banearonme desde que me quitaron o baneo como 3 veces, pero reclamando aceptaronme porque non teño sentido. Sí. Pero están denunciando, están aí, están pagan por mí. Xa. Sei quen sei, ou xente, igual é un conocido meu que non lle gusta que triunfe, estáme ahora. Sí. Xa. E sí que é verdad que desde ese vídeo foi demasiado, foi exagerado, por 60 vídeos, non foi un. Entón, denunciaronme en masa e borraronme, estuve en 3 meses aí baneado, pasei no fatal. Xa. Porque aí non che mostra ninguén que non che sigue, entonces eu perdí 9.000 seguidores, que non foi tanto porque tamén é de dicir que desde o día 1 de enero que me quitaron en o baneo hasta o último día, é dicir, en enero subín dixo chora, tiña 232.000 seguidores cando me quitaron o baneo Sí. e En teño outubro. agora 289.000 Hostia. 57.000 seguidores subí Sí. en un mes. Joder. Meu récord, personal. Claro. É dicir, Jo. volvín Sí, como sí. de Fénix. Literal. Literal. Sí, a verdad que foi unha locura. Afectoume moito o baneo. Afectoume tanto que cando me quitaron afectoume tanto para ben que estou traballando ca psicóloga porque é preocupante, non pode defender a miña felicidade ou o meu estado de Xa, por ánimo de que números. me van en Instagram, Claro. claro que non depende de min. Sí. Claro. E a mí afectoume moitísimo. Cheguei a ir a psicólogo unha vez a semana. Todas as semanas, porque Xa. levaba fatal. De feito, a miña psicóloga díxome un momento, mirou a cara, díxome sinceramente, ojalá que non cho quiten o baneo e aprendas a vivir co que tes, sabes? Xa. Xa. Porque para que queres máis seguidores? Sí. E dixo eu, máis seguidores quero para chegar a máis xente, para que? Teño máis promocións, para que? Para ganar máis cartos, para que? E dixome, Xa. Santi, ti viñas aquí, ti repartías o pan, cobrabas 800 euros ao mes, e viñas aquí. E eras máis feliz que ahora. Eso Dixo pasa en ese moita momento xente. cando foi e dixo eu, guau, eso foi un choque de realidad, sabes? Xa. E dixo eu, vale, para que quero ganar 20.000 euros ao mes? Si vou estar peor que si, sabes? Xa. Os cartos ao final para que che Comodidade. para comodidade, que estés cómodo na vida, que non estés preocupado de o teño que chegar a fin de mes ou ir a botar gasoil e non poder encher o tanque porque non che chega ou detalles así. Para o resto, olvídate.
E o día que tiña a miña casiña, que ojalá que o día mañá tiña a miña casiña. Sí, é verdad, comentarlo. É o que quero a miña casa. É o único que para o que quero os cartos para ter miña casa paja, sabes? Xa. Se podo pagar a miña casa, ter a miña... É o único. Despois, igual tes a casa, a túa familia, tes o teu coche, a túa casa, a túa muller, os teus fillos. Xa. Que para que quero ir un jet privado, sabes? Sí. Sí que habrá unha comodidade, ter uns cartos mensuales, un remanente mensual ben, pero 20.000 euros non me alegrarían a vida, sabes? Igual me fan peor. Sí, Por visto. Xa. Igual sí. E un último tema que é moi reciente. Sí. Ceciarme. Que pasou aí? Que pasou aí? Porque eu non estou moi informado tampouco. Igual a moita xente tampouco está. Claro, tema créditos, non? Eu era seguidor de The Army. E nunca me din conta, hasta que me pasou a min. En primeira pasada, sí que é verdad que eu era seguidor, reíame e tal, hasta que me din conta, cando subeu un vídeo meu, e subeu unas historias, hostia, subeu un vídeo todo o mundo mandado, claro, a xente que o sigue el, que a mí non me sigue, non me conoce, ni me nombra. Sí. Entonces, a mí non me sirve de nada que me comparta. Claro. Sirveume para recibir 400 mensajes de meus seguidores diciéndome tal extensión. Despois é como, hostia, non me nombrou, tío. Mandamos un mensaje tal, e o tipo que vai despois é mejores historias del mes, e súbeme no post, sube como 15 vídeos, e aí foi como, hostia, xente nombrándome Champion. E despois pensei para min, está feo, tío, porque sí que é verdad que eu reacciono a vídeos, e a veces cando non sei a fuente eu non nombro que foi como me atacaron agora, eu normalmente nombro a fuente de onde ven, pero a veces quito de outras reaccións. Claro. Entón non sei quen sube ese vídeo, pero sí que é verdad que eu fago unha parodia, unha reacción. Xa. A base do meu vídeo está na miña reacción, non está no vídeo original. Pero que lo que fai é coller o meu vídeo, lucrarse do teu vídeo, e poñer o meu vídeo. Literal, non lle fai nada, é dicir, estáme roubando o vídeo, sabes? É dicir, eu pensei non. E claro, despois todo o mundo escribindo, pero fai non con todo o mundo, faino con todo. Pois faino con todo o mundo, despois puxeme a mirar, e nombra algún dos posta, pero nas historias e nos recopilatorios non nombra ninguén. É como, buah, e aí dime conta de que o tipo, e a xente, eu informeime, despois busquei en internet tal, o tipo é un ladrón de contenido, un tipo que se fixo famoso roubando a xente. Literalmente. Non é creador de contenido. Entón foi como, buah, porque eu xe iba a facer un vídeo contra el hai tempo, porque el promociona tipsters de apuestas, ten un público moi xoven. Son Entón, rapaces. pareceme como que un pouco incoherente, vale? Vas a axudar a unha persona que está morrendo en Tailandia, literal, e traes xente que ao final o que estás facendo é aproveitar a túa voz, que está lícito, está moi ben, porque axudou, pero non estás dando cartos, estás recaudando cartos, dademe vos os cartos e mandamos, vale? Sí. Que é moi diferente a vou donar tanta pasta para isto. Entonces, pero sí que é verdad que fai cousas ben socialmente, dixo no vídeo, pero joder, tío, o fin non justifica os medios, sabes? Ao final estásme roubando, sabes? Eu se che roubo a ti na casa 6 millóns de euros e dono un contra o cáncer, que non roubas. e dono un contra o cáncer, sigo sendo ladrón. Sí. E os do cáncer dirán, pero non un millón. Sí, vale, pero roubou 6. Xa. Entón é un pouco, sabes? E agora como ves que tes 4 millóns de seguidores, pois faz o que chal, claro. E agora claro, o camión que me dá rabia que fai a gala a ceciarme, e van os que lle roubou o contenido a chuparlle ali como porque a ver, que coherencia é eso? E ao final, cando dijo que o 95% dos influencers son gilipollas, é porque son gilipollas. Xa. Porque realmente hubo un que comentou no vídeo e hubo un que me falou por privado, que non vou dicir o nombre por respeto a él, que é unha persona que estuvo nese mundo top, que está nese mundo, sigue top, estuvo nominado incluso os premios e todo. Que pasa? Que me dixo que teño toda a razón do mundo, que el pasou yo mismo, pero que el decideu, veu que este mundo é tan tóxico que ao final puxo unha careta, reírme cos que me caen mal e ser un máis e ganar cartos e punto. Que eu entendo perfectamente, diste, por lo menos admíteme e olha tus web, pero acabo de pasar, en miña personalidade non me permite eso. Que o día de mañá, igual que dos juegos de todo, dixo, pois mira, Champimuros, porque o que me intenta explicar, el era, eu son un personaje, e miña persona non ten nada que ver con o meu personaje. Pero sí que é verdad que Champimuros ten moito que ver con Santi. Entonces, ou separo moito a Champimuros de Santi, pero eu quero que Champimuros teña os valores de Santi, en que sea un personaje, e que teña os valores, sabes? Entonces, a mí pasar polo aro, nunca digas nunca, que a hemeroteca queda aquí, queda jardado isto, e igual o día mañá, pero costaríame un juego aparte do outro a mí pasar polo aro, sabes? E dis que lle falastedes, e respondeus? No, borrou o vídeo. Borrou? Borrou o vídeo do post, de punto. De feito, na súa biografía pon un correo, pon colaboraciones ou eliminaciones. Hostia. Sabes? Eso é a hostia, tío. É como, está acostumbrado xa que lle piden que borre os vídeos e... Home, ao final estás lucrando de vídeos ajenos, non?
O sea que Pois se xa parece ten un correo de... Unha cousa tan fea, pero como se volveu tan grande, Sí. Claro. valle todos detrás. Ya. Que ao final os influencers Sí. chega un momento que falamos, que Sí, queren sí, sí. cartos, Claro, fama, fama e xuntas uns con outros e fan vídeos de mierda, pero porque este ten 1 millón de seguidores e eu teño 800.000, cambiamos seguidores, faz vídeos que seguramente non os podes nin ver. Mezcladas entre 6 7 tal, Xa. se o vosso círculo e Champimuros seguramente entre nos vosos grupos poñes o vídeo para rirvos de min porque mira este personaje que está intentando pois non, pois eu Xa. teño personalidade e aí vou Xa. vou ganar menos cartos con eso obviamente porque serán moitas portas porque Pero rajei tes os as teus marcas valores. e tal, pero tes os valores e con eso vou a todos lados e ao final creo que a larga isto vaime devolver, sabes? Sí, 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 sí. seguramente. Máis sano. Porque sí eu creo que CC Army ao final a xente darase conta porque cando subín o vídeo moita xente incluso me escribía joder, pois eu non sigo, nunca me di cuenta porque pasou a min Claro, eu seguí o jajaja e non iba ao trasfondo, sabes? claro. E agora a xente xa que mira este que robas vídeos a ver, eu xa hai unha movida que é o dereito a parodia, non? E- dime, que é simplemente iso que é un parodio vídeos non collo un vídeo e poño aí, literal Claro. Eu que me estou dando conta ahora tamén que ti ves un vídeo e nos comentarios, que eu son moito de ver os comentarios e Eu tamén. xa pon Sí. Ojalá por a menos. ya lo subiu ese Army. Sí, sí, verdad? Ou en 5 minutos van a Sí. ceciaren, sí. Está con todo o datáfono Sí, estou vai tirar un datáfono por a ventana Dame Hai na un señor na cabeza. puerta, sí. E agora están as contas bancarias comentando BBVA e tal, ponche 49 tamén, non? 99 más 5,99 por ser tú, por ser gallego, vin Sí. outro día, sí. Sí, sí, sí. Pois sí que o vin eso Pois sí. Army. Hai que, a ver, eu tampouco esperaba moito máis. De feito, tiña ganas de darlle máis caña, máis vídeos e tal, indexo con humor, pero parece que é como queda mal, como que Xa. xa está, dixen Xa. que tiña que dicir, solteino, non lle dou máis voltas. E aí quedou. A ver no casal, a ver se non me devolve. Que igual me si me devolve tamén. Ah, pues Non creo. igual. Hai que posicionarse un lado ou outro. favor. Ele é o grande, pero eu son tamén Sí. contra Goliat. Bueno, Champi, hasta aquí Sí. creo que falamos de todo. Estuvo moi ben e nada, muchísimas- Tocamos un pouco Sí, de sí, todo. un pouco de todo, non? Moitas gracias por la charla, por vir, por sincerarte, por contarnos Gracias a todo. vos, que ao final a min estuvo encántame, ao final aquí na casa, Sí. ao lado da casa, e a min estas cousas pois sí que é verdad que me gustan porque humanizan un pouco tamén Sí. a Champimuros. Sí, Claro. moitos seguidores igual tampouco che conocen, só che conocen pola reacción, Falando gallego. Sí, Falando falando gallego. gallego. Que ao final Sí. a xente sabe que falo máis gallego castellano, non meu día a día. Eu na casa falo gallego, con miña nai falo gallego, pero Xa. ao final pois cadrou que o idioma que máis repercusión me iba a dar era o castellano e ao final eu sempre digo que non me meto en temas de peleas lingüísticas. Sí. Para min os idiomas son para comunicarse, punto. Non lle dou máis voltas. Pues sí. Pois moitas gracias por vir. A vos, Moitísimas. gracias a vos. Pois nada, logo. Aquí xa estivemos. Veña, por a sombra. E fálame sempre.